Aínda que ambas as súas parcelas son aptas para acoller o futuro centro de saúde, o Concello da Ribeira ten preferencia polo emprazamento dunha delas, polo que segue a negociar cos propietarios o prezo da adquisición despois de que a oferta inicial non prosperase. Hai negociacións en dous lugares, os dous son aptos según os técnicos da Xunta. Lógicamente, pois en estos momentos sabemos que son axeitados e ademais sabemos, digamos, os precios nos que nos podemos estar movendo. Onte volvemos a ter unha reunión cos propietarios de un destes solares. Bueno, saben que é un solar que ao Concello tamén lle agrada especialmente. Se fixo unha contrapropuesta que consideramos que pode ser moi interesante para as dúas partes. Esperamos que nos próximos días se poda dar esa resposta. En caso de que fora negativa, pois iríamos ao segundo dos lugares onde está moito máis, digamos, cercano o que son as posturas de precios e outras cousas. A intención do Executivo é axilizar ao máximo o proceso de adquisición dos terreos para poñeros a disposición da Xunta e asegurar así o investimento nesta infraestructura tan necesaria. Nós estamos en prioridade un, por decirlo así, xunto precisamente con algún outro concello da comarca, pero a Xunta dixo moi claro, se ustedes non son capaces de poñer a disposición da Xunta os terrenos, vamos a pasar a outros lugares onde sí temos esa disposición. Por tanto, temos a doble premura, a premura de que os cartos que podían estar destinados para Ribeira non se destinen a outro lugar, e a segunda, a premura que é a máis importante desa ampliación a un espacio de 3.700 metros cuadrados que necesita hoxendía o centro de saúde. O novo centro de saúde contará cunha superficie total próxima aos 4.000 metros cuadrados para dar cobertura a ampla demanda sanitaria do municipio.